En segundo lugar, aprobamos hoxe a oferta pública de emprego da Xunta de Galicia para o ano 2015. Vamos a multiplicar por 4 as prazas ofertadas no ano 2014. O total de emprego público na comunidade autónoma será de 1.163 prazas que se repartirán entre 446 de personal docente, 344 de personal sanitario e 373 da Administración Xeral da Xunta de Galicia.